por parte do Concello se lle solicita a Xunta a implantación deste proxecto piloto é que se poden iniciar os trámites para falar cos veciños e que se os veciños ou os propietarios das parcelas que se encontran nesta concentración parcelaria estivesen de acordo, que se pudera levar adiante. Nós creemos que é moi interesante que se leve a cabo este proxecto piloto, pero dende logo que non temos ninguna dúbida é que sería responsable por parte do Concello darlle a oportunidade de que o fagan. Sin que sirva de precedente, felicitar ao Partido Popular. Esta é unha moi boa moción. A única sorpresa é porque non a presenta o Goberno. E que tiñades que ser vos os que tendes que facer unha proposta que é boa. Boa por qué? Porque o Partido Popular caeu literalmente do burro. Cando recorría as feiras de Galicia e gobernábamos nós repartindo panfletos contra o Banco de Terras que levaba o BNG, agora danse conta que aquilo non estaba ben. Había que facer un banco de terras. E non só un banco de terras, senón unha lei de terras productivas que me parece unha moi boa idea.